Día Internacional dos Dereitos Humanos. Que se conmemora o 10 de decembro. A Declaración Universal dos Dereitos Humanos foi publicada o 10 de decembro de 1948 pola Asamblea Xeral das Nacións Unidas, que decide que despois das dúas guerras mundiais non se poden volver a cometer barbaridades como esas. Artigo 1. Todos os seres humanos nacen libres e iguales en dereitos e dignidade, todos como están de razón e conciencia, e debense comportar fraternalmente uns cos outros. Toda persoa ten os dereitos e liberdades proclamados nesta declaración, sen distinción ninguna de raza, cor, sexo, idioma, religión, opinión política ou de calquera outra índole, orixe nacional ou social, posición económica, nacemento ou calquera outra condición. Ademais, non se fará ninguna distinción baseado na condición política, xurídica ou internacional do país ou territorio da xurisdicción do cal dependa unha persoa, tanto se trata dun país independente como dun territorio baixo administración fiduciaria, non autónomo ou sometido a calquera outra limitación de soberanía. todo individuo ten dereito á liberdade, todo individuo ten dereito á vida, á liberdade e á seguridade da súa persoa. Ninguén estará sometido á escravitude, á servidume, nin á servidume. A escravitude e a trata de escravos está prohibida en todas as súas maneiras. Artigo 5. Ninguén será sometido a tortura nin a penas ou tratos cruéis, inhumanos e ultraxantes. Artigo 6. Todo ser humano ten dereito en todas as partes ao recoñecemento da súa personalidade. Artigo 7. Todos son iguais perante a lei e teñen sen distinción dereito a igual protección da lei. Todos teñen dereito a igual protección contra todo acto discriminatorio que infrinxa esta declaración e contra toda provocación de tal acto. Toda persoa ten dereito a un recurso efectivo perante os tribunais nacionais competentes que ampare contra os actos que violen os seus dereitos fundamentais recoñecidos pola Constitución ou pola lei. Artigo 9. Ningún poderá ser detido, ningún poderá ser arbitrariamente detido, preso nin desterrado. Toda persoa ten dereito en condicións de plena igualdade a ser oída públicamente e con xustiza por un tribunal independente e imparcial para determinar os seus dereitos e obrigas ou para o exame de calquera acusación contra ela en plena pena. Toda persoa acusada de delito ten o dereito a que se presuma a súa inocencia mentre non se aprobe a súa culpabilidade. Ninguén será condenado por actos ou omisións que no momento de se cometer non fosen delictivos segundo o dereito nacional ou internacional. Tampouco se imporá pena máis grave que a aplicable no momento de cometer o delito. Artigo 12. Ninguén será obxecto de inxerencias arbitrarias na súa vida privada, a súa familia, o seu domicilio ou a súa correspondencia, nin de ataques a súa honra ou a súa reputación. Toda persoa ten dereito á protección da lei contra estas inxerencias ou ataques. Artigo 13. Toda persoa ten dereito a circular libremente e elexir a súa residencia no territorio dun Estado. E toda persoa ten dereito a saír de calquera país, incluso do propio, e voltar ao seu país. Artigo 14. En caso de persecución, toda persoa ten dereito a buscar asilo e a disfrutar del en calquera país. Este dereito non poderá ser invocado contra unha acción judicial realmente originado por delitos comuns ou por actos opostos aos propósitos e principios das Nacións Unidas. Artigo 15. Toda persoa ten dereito a unha nacionalidade.
Ninguén será privado arbitrariamente da súa nacionalidade nin do dereito a cambiar de nacionalidade. Artigo 16. Os homes e as mulleres, a partir da idade núbil, teñen dereito, sen unha restricción por motivos de raza, nacionalidade ou religións, a casar e fundar unha familia, que disfrutaren das iguais de dereitos e contra o matrimonio durante o matrimonio e no caso de disolución de matrimonio. Só mediante libre e pleno consentimento dos futuros cónxuxes se poderá contraer o matrimonio. A familia é o elemento natural e fundamental da sociedade e ten dereito á protección da sociedade e do Estado. Artigo 17. Toda persoa ten dereito á propiedade individual e colectivamente. Ningún será privado arbitrariamente da súa propiedade. Artigo 18. Toda persoa ten dereito á liberdade de pensamento, de conciencia e de religión. Este dereito inclúe a liberdade de cambiar de religión ou de crenza, así como a liberdade de manifestar a súa religión ou a súa crenza, individual e colectivamente, tanto en público como en privado, polo ensino, a práctica, o culto e a observancia. Todo individuo ten dereito á liberdade de opinión e expresión. Este dereito inclúe o de non ser molestado por mor das súas opinións, o de investigar e recibir informacións e opinións e a de difundilas. Artigo 20. Toda persoa ten dereito de reunión e de asociacións pacíficas. Ninguén poderá ser obrigado a pertencer a unha asociación. Artigo 21. Toda persoa ten dereito a participar no goberno do seu país, directamente ou por medio de representantes libremente escollidos. Toda persoa ten dereito de acceso en condicións de igualdade ás funcións públicas do seu país. A vontade do pobo ou a base da autoridade do poder público, esta vantaxe expresarase mediante eleccións auténticas que se haberán de celebrar periódicamente por sufragio universal e igual e por voto secreto ou outro procedimento equivalente que garanta a liberdade de voto. Artigo 22. Toda persoa, como membro da sociedade, ten dereito á seguridade social e a obter mediante o esforzo nacional e a cooperación internacional, a vida contra a colonización e os recursos de cada Estado, a satisfacción dos dereitos económicos, sociais e culturais indispensables á súa dignidade e o libre desenvolvemento da súa personalidade. Artigo 23. Toda persoa ten dereito ao traballo, á libre elección do seu traballo, a condicións equitativas e satisfactorias de traballo e á protección contra o desemprego. Toda persoa ten dereito sen ningunha discriminación a igual salario por igual traballo. Toda persoa que traballa ten dereito a unha remuneración equitativa e satisfactoria, que lle asegure, así como a súa familia, unha existencia conforme á dignidade humana e que será completada, en caso necesario, por calquera outro medio de protección social. Toda persoa ten dereito a fundar sindicatos e a sindicarse para a defensa dos seus intereses. Artigo 24. Toda persoa ten dereito ao descanso, ao gozo do tempo libre, a unha limitación razoable da duración do traballo e a vacacións periódicas paradas. Artigo 25. Toda persoa ten dereito a un nivel de vida axeitado, que lle asegure, así como a súa familia, a saúde e o benestar, e en especial a alimentación, o vestido, a vivenda, a asistencia médica e os servicios sociais precisos. Ten tamén dereito aos seguros en caso de desemprego, enfermidade, invalidez, viuvez e vellez ou outros casos de perda dos seus medios de subsistencia por circunstancias independentes da súa bondade. A maternidade e a infancia teñen dereito a cuidados e asistencia especiais. Todos os nenos e nenas nacidos de matrimonio ou fora do matrimonio teñen dereito á mesma protección social. Artigo 26. Toda persoa ten dereito á educación. A educación debe ser vale, polo menos no que atinxe a instrucción elemental e fundamental.
A instrucción elemental será obrigatoria. A instrucción técnica profesional haberá de ser generalizada. O acceso aos estudios superiores será igual para todos, en función dos méritos respectivos. A educación terá como objetivo o pleno desenvolvemento da personalidade humana e o fortalecemento do respeto aos dereitos da persoa e as liberdades fundamentais. Favorecerá a comprensión, a tolerancia e a amizade entre as nacións e todos os grupos étnicos ou religiosos. Promoverá o desenvolvemento das actividades nas Nacións Unidas para o mantemento da paz. Os pais teñen dereito preferente a escoller o tipo de educación que se haberá de dar aos seus fillos. Artigo 27. Toda persoa ten dereito a tomar parte libremente na vida cultural da comunidade, a gozar das artes e a participar no progreso científico e nos beneficios que del resulten. Toda persoa ten dereito á protección dos intereses morais e materiais que lle correspondan, por razóns das producións científicas, literarias ou artísticas das que sexa autor. Artigo 28. Toda persoa ten dereito a que se lle estableza unha orde social e internacional na que os dereitos e liberdades proclamados nesta declaración se fagan plenamente efectivos. Artigo 29. Toda persoa ten deberes respecto á comunidade, xa que só nela poden desenvolver libre e plenamente a súa personalidade. No exercicio dos seus dereitos e no disfrute da súa liberdade, toda persoa estará soamente suxeita a limitacións establecidas pola lei, co único fin de asegurar o reconhecemento e o respeto dos dereitos e liberdades dos demais, e de satisfacer as xustas exixencias da moral, da orde pública e do benestar xeral nunha sociedade democrática. Estes dereitos e liberdades non poderán ser, en ningún caso, exercidos en oposición aos propósitos e principios das Nacións Unidas. Nada na presente declaración poderá ser interpretado no sentido de que confire algún dereito ao Estado, a un grupo ou a unha persoa para emprender e desenvolver actividades ou realizar actos tendentes á supresión de calquera dos dereitos e liberdades proclamados nesta declaración. Dereitos humanos xa! Outra vez. Dereitos humanos